Benvidas e benvidos ao Museo a Porta Pechada. Hoxe traiovos o chamado Depósito de Samieira. Foi un achado casual no ano 1946 nunha finca ao realizar labores agrícolas no lugar de Ladróns, en Samieira, Pollo. En concreto, ao remover o subsolo, a uns 70 cm de profundidade, levantouse unha lousa granítica e baixo ela apareceron os machados que compoñen o depósito perfectamente ordeados en 4 ringleiras horizontais superpostas. A finca, en concreto, atópase moi preto do mar, na marxe norte da ría de Pontevedra. No veciño concello de Sanxenxo, coñécese a existencia dun filón estagnífero dende a prehistoria que ben podería explicar a presencia deste tipo de conxuntos no contexto concreto do que estamos a falar. Así, coñecemos a existencia de outros depósitos semellantes de machados de talón. Por exemplo, en Simes, Meaño, concello de Meaño, apareceron 73 machados. E en Paradela, concello de Meis, apareceron 40. Tamén temos constancia de outros achados de machados singulares ou dos moldes para facer este tipo de pezas. O machado, o conxunto de machados de Samieira compónse de 156 pezas. Bueno, originalmente eran 170, pero o museo chegaron 156. Chámanse machados de talón ou tope porque presentan un talón transversal a metade da peza que separa perfectamente o que é a parte da folla do machado do que é a zona de mangue. Recoñécense ademais dentro do conxunto 5 tipos distintos de machados, moi parecidos entre eles, pero que, bueno, nos inducen a pensar que habería 5 tipos diferentes de moldes para producir este depósito en concreto. Aquí vos traio, ademais, unha réplica dun machado xa enmangado, para que vexades como era a forma na que se xuntaban o machado o mango. En concreto, esta é dun machado dun só anel, como podedes ver aquí, que sería onde se vai axuntar perfectamente o mango. Vedes aquí tamén a zona de mango. O que se atopou no depósito de Samieira foron machados de tope e dous anéis. Isto é unha tipoloxía exclusiva da Península Ibérica, concretamente do tercio noroccidental. As características desta peza, para describila, serían as seguintes. Tería unha folla longa e estreita, con unha triple nerviación nas dúas caras, un fío case recto, e os anéis laterais parten e coinciden co que sería o tope transversal que vai a separar o que a parte da folla da parte do mangue. A parte do mangue, ademais, presenta un rebaixe para tal efecto, para ser enmangada. Esta é a zona que se chama de mangue ou gorxa. Este tipo de pezas teñen unha adaptación posterior ás de un só anel. Isto non denota estritamente que sexan tecnolóxicamente máis avanzadas, senón que as súas características morfolóxicas nos farían falar dunhas pezas que non serían machados en sí mesmos, senón outro tipo de ferramenta, como un aixado ou unha aixola. Así, nesta posición horizontal do seu fío, poderíamos entender a funcionalidade do segundo anel para ser enmangado, non como nas pezas anteriores. Ben, isto tan só é unha hipótese, porque cando se pasou a estudiar as propiedades mecánicas das pezas deste conxunto, deste depósito, atopouse que teñen na súa parte posterior un traveseiro tan engrosado que non permitiría que fosen enmangadas. Un dos factores que dota a este conxunto da aureola de misterio que ten é o feito do seu contexto de aparición. Desvinculado de contextos relacionados co mundo doméstico, co mundo funerario ou incluso co mundo artesanal, nos provee de máis inquedanzas que certezas. Este dato e todos os anteriores que estábamos enumerando nos levan a preguntarnos cal foi o motivo de produción destas ferramentas ou machados non funcionais.
Os investigadores, bueno, pues teñen varias hipóteses diferentes. Unha delas nos falaría de que podemos estar a falar nunha tesourización ou ensobal particular ou ensobal grupal con valor premonital, adquirido, bensexa económico ou social. Por outro lado, poderíamos tamén estar a falar de lingotes de lingotes metálicos con fraudulentos, non, por esa cantidad de chumbo que poseen para intercambio, guardados por comerciantes no litoral ou escondidos por comerciantes no litoral. Tamén cabería a posibilidade de que fose metal de chatarra para, bueno, pues para refundir por fundidores, como sería no caso do que temos aquí nesta outra vitrina, que é o depósito de Ido, que si máis ou menos o interpretamos como eso, como metal para refundir. Unha carta opción sería a posibilidade de que fora un conxunto relacionado con de pezas votivas relacionadas con unha nova religiosidade que estivese a aparecer nese momento casi de cambio de modos de vida, non? Todas estas hipótesis, bueno, son válidas e non o son á mesma vez, o que fai que, bueno, se queredes coñecer máis desto e faceros unha propia idea e ter a vosa propia conclusión da función destas pezas, vos acheguedes aquí ao museo e podades ver tamén, ademais destas pezas, o que sería unha exposición que traemos das pezas de bronce final na colección da Universidade de Santiago de Compostela e que vamos a ter aquí no museo entre o 26 de novembro e o 3 de febreiro vindeiros, e a vamos a ter no que sería o primeiro andar do edificio Sarmiento, que sería este claustro que temos aquí detrás.